A Asociación Lucense Unidos polo Cancro leva máis de dous anos loitando por axudar e atender as persoas que manteñen unha relación coa enfermidade. Dúcias de familias de enfermos de toda a provincia encontran soporte neste grupo formado por pais de afectados. O Club Baloncesto Breogán o Aveiro dun Convenio Coa Deputación dedicará os seus partidos de play-off de ascenso a ACB contra o Palma de Mallorca a por en valor o traballo de Somos. Gracias a, a este partido, a los 4.000 xereiros que, que estarán en el pabellón, bueno, pues, haceros públicos, haceros visibles, e se si con ello pues, conseguimos tamén unos pequenos dineritos, pues, sabemos que a todos nos viene bien. Somos Unidos Polo Cancro entregará información sobre as súas actividades a todos os asistentes ao encontro e tamén brindará a posibilidade de asociarse a aqueles que o desexen. A colaboración pois, do Club do B.O.G. Pois, para nós é moi importante, porque se é importante ter unha recaudación económica e todas estas cosas, para nós tamén é moi importante que a xente saiba onde recurrir cando ten esta problemática. Entón, bueno, pois, o que a xente nos, conhe, nos coneza, sepa, o que temos, o que podemos ofrecer, ofrecer, é importante. E claro, desde un ámbito como é o Club de é, bueno, o que nos pode ofrecer, pois, para nos é moi importante. A institución provincial e o Club de Baloncesto Lucense le van colaborando durante toda a tempada en numerosas accións solidarias e inclusivas para facer visible o traballo das asociacións que operan na nosa provincia a través desa unión, da unión da, da colaboración da Deputación co Breogán e co, co resto das entidades sociales que están traballando na nosa de provincia, pois pretendemos potenciar esas sinerxias e que realmente señan útiles para a sociedade. No? A Deputación colabora tamén con Somos Unidos Polo Cancro mediante unha axuda anual de 3.600 euros para o alugamento dun piso de acollida para persoas e familias que sofren día a día esta enfermidade.